Este vídeo está dedicado a todos os ucraínos, a todos os que están loitando, aos que marchan, aos que quedan, aos que xa non están. En definitiva, ás vítimas do primeiro mes de guerra. Faise un mes desde que Vladimir Putin dixo estas palabras. Принято решение о проведении специальной военной операции. A invasión comezaba e en Ucraína aplicábase a lei marcial, polo que todos os homes de entre 18 e 60 anos tiñan que loitar. A guerra comezaba con dous obxectivos por parte de Rusia: desmilitarizar e desnazificar Ucraína. As primeiras explosións sentíronse en Kyiv, Kharkov, Odessa, Dnipro e o Donbass. As tropas accedían desde Belarus, Rusia, o Donbass e Crimea. Os principais obxectivos eran o norte para facerse con Kyiv e o sur para deixar a Ucraína sen un acceso ao mar. As primeiras cidades polas que se pasearon os tanques rusos foron Lugansk, Sumy, Kharkov, Chernigov e Zitomir. Unha das grandes imaxes do día foron as longas ringleiras de vehículos de xente que fuxía de Kyiv e outras cidades cara ao leste. O día rematou coa toma de Sumy por parte de Rusia. O segundo día comezou con novas explosións en Kyiv e a posterior toma de Melitopol e a central de Chernóbil e importantes combates nos arredores de Kherson. Putin instou aos ucraínos que derrocasen a Volodymyr Zelensky. Ese mesmo día informábase de que os chechenos ian combater en Ucraína. Ademais, Rusia limitou o acceso a Facebook. O 26 de febreiro deixounos unha das grandes imaxes da guerra, durante un bombardeo de media hora a Kyiv no que se produciron 48 explosións. Un misil impactaba contra un edificio residencial. Os combates librábanse no sur da capital e Rusia fracasaba no seu intento de rodeala, ademais de facerse con Kharkov e Chernigov. No cuarto día de guerra, un bombardeo provocaba que se incendiase unha terminal petroleira a 30 km de Kyiv. Zelensky informaba da creación da Lexión Internacional de Defensa Territorial de Ucraína, conformada por estranxeiros voluntarios. As tropas rusas entraron en Kharkov, pero rapidamente perderon o control a favor dos ucraínos. Ese día, Putin puxo en alerta as súas forzas nucleares. O mes remataba en Ucraína con importantes bombardeos sobre Mariupol e combates en Chernigov e Kharkov. Ese día comezaron as negociacións de Rusia con Ucraína en Belarus para chegar a paz e a prensa estadounidense informaba de que Rusia trasladou ao grupo Wagner de África a Ucraína con ordes de asesinar a Zelensky. O 1 de marzo deixouse de ver RT e Sputnik en YouTube en España. Rusia atacou contra a torre de televisión de Kyiv e bloqueou o acceso á última televisión independente do país. O sétimo día foi o día da caída de Kherson. O 3 de marzo volvían a reunirse en Belarus Rusia e Ucraína e, o 4, o medo apoderábase de Europa cando un misil impactaba nun dos edificios da central nuclear de Zaporizhia, a máis grande de Europa. O 5 de marzo, comezaron a realizarse os primeiros corredores humanitarios aínda que tiveron que ser suspendidos despois de que non foran respetados. O 20 de marzo, Rusia lanzou un ultimato á cidade de Mariupol para que se rendiran e, o goberno ucraíno, rechazouno. Ao día seguinte, Rusia comezou os ataques en Odessa. Durante o 28º día de guerra dimitía un alto cargo do Kremlin, segundo fontes occidentais, por conflitos sobre a invasión. Tamén Rusia afirmaba nunha entrevista na CNN que non conseguiron aínda os seus obxectivos e que se hai algunha ameaza existencial empregarán armamento nuclear, aínda que Ucraína afirma que xa as empregaron en Kyiv. Desde o primeiro día da invasión impuxéronselle sancións á Rusia, o que fixo que o valor do rublo descendera en picado, polo que Putin tivo que pechar a bolsa rusa. As medidas estiveron orientadas a bancos e oligarcas rusos, chegando a expulsar a Rusia do sistema de pago SWIFT. Como reacción á invasión, o prezo do petróleo aumentou exponencialmente superando por primeira vez desde 2014 os $100 o barril. Tamén subiu o prezo de materias primas como o millo e o trigo, dado que proceden principalmente do Ucraína ao igual que o aceite de xirasol. A vez, esta escalada de prezos levou a que transportistas españois estean en folga provocando o desabastecemento nos supermercados. Pero a gran consecuencia vívese nas fronteiras do país invadido. Calcúlase que máis de 3 millóns de ucraínos cruzaron a fronteira cara a outros países europeos. Desde alí son trasladados por voluntarios a
outros países, pero tamén corren o risco de caer en redes de trata de persoas. A gran novidade en Galicia sobre a guerra é que a Real Academia Galega fixo cambios nos nomes das cidades ucraínas. A Real Academia Galega fixo un cambio no nome das cidades ucraínas en galego. Antes os nomes empregaban a versión rusa pero, en apoio a Ucraína, cambiáronse a versión local. Desta forma, Kiev pasa a ser Kyiv, do ucraíno Kyiv. Outros topónimos transliteranse co dígrafo KH, para representar o son K. Deste xeito temos Kherson e Kharkiv. Outra das cidades, Leópolis, terá un segundo nome, Lviv. Outros topónimos que foron tratados, algúns dos cales xa constan no dicionario da RAW, son Belarus, xentilicio belaruso-belarusa, Bielorrusia-bielorrusa, Mariupol, Luhansk, Donbass, Río Dnieper, Río Donetsk, cidade, Sebastopol, Odessa. República Moldova, xentilicio Moldovo-Moldova,